e somos abondo. Monseñor, o poder donde trábase aí un perigo. Temos que romper a baraca. Ou xogar todos. O casamento da Raíña Urraca non é lexítimo. Non existe os ollos de Deus. Logo o xuramento de León non ten vixencia aínda. E non podo de traba erguer o rei. Hai que esperar e ir raendo os dentes ao conde antes de que nos coma a todos. Pero non se toque o infante. Eu o amalo, Clunio protexe e Santiago vigila. Non o toquedes. Anaya! Pedro Anaya! Monseñor. Onde te acochas, Cuengo? O graznín da pena. Haberá que xuntar o camido e a curia e os próceres e cabaleiros de Galicia. Dispono todo para xuntar as forzas. Temos que sair canto antes para que... A Raíña Urraca e o seu fillo o noso rei